Hai varias semanas iniciábanse as obras de reforma nas antigas dependencias da Policía Local, nos baixos da Casa Consistorial. Segundo explicou o alcalde Adolfo Muiños, a actuación ten como principal finalidade a mellora deste espazo para adaptar os baños e facelos máis accesibles para persoas con algún tipo de diversidade funcional. As obras inclúen a renovación de todo o alicatado e os sanitarios, as portas de acceso e a instalación de nova fontanería, para así favorecer a accesibilidade xeral. Tiñámoslle bastantes ganas a acometer a remodelación, porque era un lugar que perdeu o seu uso e sobre todo que impedía que determinados colectivos con necesidades especiais pudesen acceder aos baños públicos dentro do concello, co que, ademais de cambiar todos a distribución, anchear as portas e facelos en xeral mellores e sobre todo o que máis nos importaba que foran accesíveis 100%. O proxecto conta cunha axuda da Xunta de Galicia de preto dos 37.000 euros. Unha axuda da Xunta, un programa de mellora dos equipamentos básicos municipais cunha tamén unha chega do propio Concello do 20% para a súa execución.